Punto cuarto, delegacións do Pleno na Xunta de Goberno Local. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, no artigo 7 da Ordenanza Fiscal número 28, que regula o imposto sobre construcións, instalacións e obras, recóllense as bonificacións do 90% establecidas para as obras, instalacións e construcións dentro do ámbito de actuación do Plan Especial de Protección do Casco Histórico e as obras de instalacións de ascensores en edificios xa construídos, é dicir, novas construcións de ascensores que no seu momento se construíron os edificios sin ter estas ventaxas, estas comodidades, estas necesidades. Ben, o otorgamento destas bonificacións é competencia do Pleno e tamén lle compete ao Pleno a aprobación das obras e servicios tales como son as incluídas nos plans provinciais ou outras moitas derivadas de subvencións de outras administracións. Polo tanto, se propón delegar estes dous asuntos á Xunta de Goberno Local fundamentalmente e manter a dinámica establecida e para tratar de axilizar o funcionamento administrativo do Concello. A proposta é a seguinte, que é o que acabo de resumir, que é, primeiro, delegar na Xunta de Goberno Local as seguintes atribucións do Pleno da Corporación, como é a concesión da bonificación na cota do imposto sobre construcións, instalacións e CIO prevista na Ordenanza Fiscal e determinada no artigo 103.2a do Real Decreto 2/2004 de 5 de marzo sobre o texto refundido da Lei das Facendas Locais e a aprobación dos proxectos de obras e servicios cando sexa competente para a súa contratación ou concesión e cando aínda non estean previstos nos orzamentos. E, segundo e último, publicar o correspondente anuncio no tabuleiro de anuncio na sede electrónica municipal, portal de transparencia e no boletín oficial da provincia da Coruña. Voceiro nacionalista. Gracias, señora alcaldesa. Nos, por unha cuestión de calidade democrática e por unha cuestión de transparencia da xestión municipal, pedimos que este punto sexa retirado da orde do día e voume explicar. Van quitar igualmente estes asuntos cada vez que veñan a pleno, porque obviamente teñen maioría na corporación para quitarlos adiante, e entón, tendo presente que están tardando mes e medio en achegarnos e en facer públicas as actas das xuntas de goberno, pois para que a xente poida saber que é o que se está decidindo e para que a corporación poidamos ter coñecemento e poder controlar de algún xeito a acción de goberno que a tarefa que nos corresponde, pois tendo presente, insisto, que teñen maioría nesta sala e que, polo tanto, van sacar adiante calquera cousa que trañan, por unha cuestión de transparencia e de calidade democrática, entendemos que debe ser o Pleno quen teña esta competencia que lle corresponde e non delegala para que a xente poida saber o que se está acordando pois, nos tempos breves e non esperar mes e medio a saber que é o que se decidiu. Si aceptan retiralo da orden do día, pois agradecerémolo, e se non aceptan e sin adiante, pois teremos que votar en contra, porque nós nos comprometimos ao contrario, a garantir a función fiscalizadora e de control deste pleno, máis nada. Voceira popular. Nos abstémonos agardando pois a decisión que tomen de retirar ou non este punto do orde do día. Voceiro do Grupo de Goberno. Ben, como explicaba con anterioridade, se tratan dous asuntos moi tasados, que é a bonificación do ICIO e a aprobación dos proxectos de obra. Principalmente se propón que se deleguen na Xunta de Goberno Local por a axilidade do funcionamento da administración local. Vamos poñer un exemplo moi recente que foi a concesión dunha subvención autonómica mediante a firma dun convenio e tivemos mes e medio para licitar, o sea, tiñamos mes e medio para aprobar o proxecto, licitalo e realizalo. Hai veces que surxen tanto da administración autonómica como na administración do Estado ou como na administración provincial este tipo de subvencións, este tipo de actuacións que requiren dunha axilidade importante e que non se pode esperar a convocar plenos para tratar de sacarlos adiante. Vou a recordar, polo tanto, mantemos exactamente igual a proposta e no ano 2003 o Bloque Nacionalista Galego apuntaba que considera que se trata de manter a dinámica anterior neste asunto como forma de agilización dos asuntos. Celebramos que cambien de opinión neste aspecto, pero nós non vamos a cambiar. O que decíamos no ano 2003 e o que mantivemos no 2007 cando pasamos a formar parte da oposición o seguimos mantendo na actualidade. Por lo tanto, non imos a retirar este asunto. Voceiro nacionalista.
Adianto entón que o noso voto vai ser en contra e vou dar simplemente, sen ánimo de entrar en ningún tipo de debate, dous detalles. En convocar un pleno se tardan 2 días, non un mes e medio. E punto número 2, sin ánimo de reabrir debates recentes, con este proceder vámonos decatar e por eso entenderá que cambiamos de criterio, que se vai construir unha gasolinera na Condesa cando xa están todos os acordos feitos e é imposible atacalos. Por eso dicimos isto, máis nada. Non entendes. Voceira popular. Continuamos ca abstención. Simplemente... Non, votamos e despois terá un minuto. Señor secretario, que se someta a votación. Sométese a votación o punto 4, delegacións do Pleno na Xunta de Goberno Local. Votos a favor? En contra? Abstencións? Queda aprobado co voto favorable do Grupo Socialista, a abstención do Grupo Popular e o voto en contra do Bloque Nacionalista Galego. Agora sí, ten un minuto. Moitísimo menos de que eu seipa, este Concello non vai construir ninguna gasolineira. Cando estamos falando de proxectos ou obras, son obras ou proxectos municipais, non de interese privado. Eu falaba dos acordos que se adoptan na Xunta de Goberno Local e de todos que pode adoptar este pleno non delegar. Falaba da transparencia e creo que o exemplo como transparencia... Ben, eu entendo que por axilidade a delegación na Xunta de Goberno Local é importante e o que procuraremos é que axilizar tamén que todos os grupos conten coas actas da Xunta de Goberno o antes posible, dentro das posibilidades do Concello. Señor secretario, punto seguinte.